tengo por... Bueno, non sei se xa están preparadas todas as cuestións técnicas de son e todo isto. Entra todo ben? Sí. Bueno, pois entonces, moi bo día a todos. Moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa habitual, como todos os luns nos que vimos de celebrar pois tamén a habitual reunión dos diputados do Grupo Popular, na que preparamos pois a sesión plenaria ordinaria que vai ter lugar esta semana, e na que xa se producirá a plena incorporación dos novos diputados que sustitúen a Pedro Puy e a Francisco Conde. Serán Sandra Vilela e José Luis Regueiro, aos que quero reiterar a benvida e o desexo de moita sorte na súa experiencia parlamentaria. Eu, antes de afondar nos asuntos do pleno, vadesme permitir que traslade que, no nome de todo o Grupo Parlamentario Popular, as condolencias, o pesar, o apoio e o ánimo ao pobo de Marrocos ante a traxedia que ven de sufrir a pasada fin de semana, na que faleceron xa máis de 2.000 persoas e que está a afectar sensiblemente a varias localidades, deixando sin vivenda e propiedades a milleiros de cidadáns marroquís. Nos, dende aquí, abogar porque a colaboración internacional permita axilizar o máis posible as labores de desencombro e de rescate das posibles víctimas desta catástrofe, e que posteriormente, evidentemente, se poñan a disposición do pobo marroquí as axudas que permitan unha rápida recuperación e unha volta á relativa normalidade que se pode recuperar despois destas circunstancias. Do mesmo xeito, quero trasladar tamén o pésame e unha forte aberta á familia e aos seres queridos de Emma Igual, a colaboradora de Road to Relief, esa ONG que desgraciadamente perdeu a vida como consecuencia do impacto dun misil ruso nas labores que estaba levando a cabo de carácter humanitario en Ucraína. Desexar a toda a familia pois trasladar o noso apoio neste momento difícil e lamentar as circunstancias do que está acontecendo en Ucraína, que nesta ocasión tamén afectaron ademais a unha compatriota española. E, bueno, como tamén non todo deben de ser malas noticias, algunha boa ten que haber, pois me van a permitir que, dende aquí, lle mande un agarimoso saúdo a todos esos nenos e nenas, a todos esos rapaces que hoxe comenzan o novo curso escolar. Estamos a falar de 312.000 alumnos e alumnas das etapas de infantil, de primaria, de ESO, de bacharelato, ademais dos estudiantes de FP das universidades que hoxe inician o seu novo curso, para o que a Xunta está a poñer todo o que está na súa man para que ese comenzo se produza con total normalidade. Para, eu creo que satisfacción de todas as galegas e galegos, neste momento contamos cun dos mellores sistemas educativos de España, homologable e incluso mellor, como poñen de manifesto os informes nacionais e internacionais, co de moitas rexións europeas. E decíamos que a Xunta, a través da Consellería de Educación, está a facer todo o que está na súa man e pódese demostrar co feito de que, fronte a unha baixa de 2.000 alumnos menos nas distintas etapas educativas respecto ao pasado ano, vaise producir un incremento de 370 profesores máis. Ademais, e o que está a ser unha teima por parte dos grupos da oposición, a Xunta intensifica este ano o seu apoio ás familias con medidas que lle permitirán aforrar máis de 100 millóns de euros dos petos das familias galegas. O resultado é que a Xunta inviste este ano en libros e material escolar o dobre que antes da pandemia, de xeito que 7 de cada 10 alumnos serán beneficiarios de axudas para libros e material escolar no presente curso. Como xa temos dito en numerosas ocasións, dende o Partido Popular de Galicia somos partidarios de atender as familias segundo as súas necesidades, facendo un reparto de axudas de xeito progresivo, de xeito máis xusto e lonxe daquel café para todos que defenden tanto o BNG como o PSDG. E xa para
Para rematar pola miña banda, volvendo ás cuestións que se abordarán no pleno, pois salientar unha vez máis o debate da proposición de lei solicitando o traspaso a Galicia da P9. Estamos a falar dunha nova solicitude motivada polo decaemento da que se estaba a tramitar no Congreso a consecuencia desa convocatoria das eleccións xerais do pasado mes de xullo e que agardamos teña o apoio de todos os grupos parlamentarios. A proposta que realiza o Grupo Popular insiste nunha transferencia que non supoña unha carga económica para os galegos, xa que o que pretendemos é blindar os fondos estatais necesarios para poder executar tanto as obras pendentes como facer fronte ao abono das bonificacións das peaxes. Queremos unha P9 plenamente galega e, sobre todo, na que podamos decidir e mellorar o servicio que reciben os seus usuarios, pero sen que isto supoña nunca unha carga para os galegos. Nos atopamos, lamentablemente, que, aunque dende o BNG seguen centrándose únicamente na transferencia de autoestrada, sen ter en conta o custo que o seu mantemento e as bonificacións suporían para Galicia, e nós, a verdad, que non acabamos de entender demasiado a súa postura cando, por unha parte, se enorgullecen de ter conseguido unha rebaixa histórica das peaxes, iso sí, sen mencionar o incremento que sufrimos desas peaxes todos os anos e que agora pretendan que esa suposta rebaixa histórica recalla nos petos de todos os galegos que, coa súa proposición de lei, tal e como está formulada, suporía que foran as arcas galegas as que tuveran que abonar a concesionaria esta rebaixa. Nós creemos que non son os usuarios os que teñen que facer fronte a ese custe, senón que ata agora foi, senón que ese custe debe ser asumido porque ata agora tiña todas as competencias e que cando estas se trasladen, evidentemente, ao goberno galego, pois se fallará libre das cargas que veñen dende o pasado. E pola miña parte, nada máis, salvo poñerme a súa disposición por si consideran que podemos aclarar algunha dúbida ou cuestión complementaria. Perdón, é que non escoitei ben. Bueno, creo que é un mantra moitas veces repetido pola oposición e o feito de que sea reiterado non quere dicir que sexa certo. Eu volvo a repetir, todos os informes internacionais falan dunha mellora da calidade educativa galega xeralizada, creo que somos a envexa de moitas comunidades autónomas, tanto no plantexamento das etapas iniciais do ensino como en outras ramas, como pode ser, por exemplo, o fortalecemento que se produciu no ámbito da formación profesional, e creo que todo isto nos sitúa como un dos referentes do ensino. En Galicia, dende logo, sempre se apostou de maneira moi importante polo ensino público, foi así durante os gobernos de Alberto Núñez Feijóo, é así, e vai seguir sendo así durante o goberno de Alfonso Rueda, e dende logo que non teñan ningunha dúbida os galegos de que en Galicia vamos a seguir sendo apostando por un ensino público de calidade e máis inclusivo, como veñen reflectindo ademais todos os informes internacionais. Eu lamento que a oposición continúe a pronunciarse en contra da realidade do ensino galego e en contra do que se recoñecen eses propios informes que non son os da Xunta, senón de organismos externos, e creo que máis obxectivos no seu xuicio do ensino galego que a oposición. Disculpa, se podes subir un pouco o tono, hai un pouco de ruido e non sei o que...
vai me permitir que comence polo final. Resulta sorprendente, enormemente sorprendente, que o grupo que ao principio da legislatura aprobou a investidura do presidente Sánchez coa condición de que se lle trasladase a AP9 veña ahora a responsabilizar a quen ocupou a oposición durante estes anos. Resulta sorprendente. En todo caso, supoño que o que estamos xa é preparando e anticipando pois a asinatura dun novo documento que se convertirá en papel mollado e co que o BNG intentará convencernos de cal é a ventaxa que supón para o pobo galego que o BNG regale sistemáticamente os seus votos para a investidura ao señor Sánchez, que amosou unha absoluta falla de compromiso coas necesidades, propostas e demandas de Galicia. Pero que non nos tomen o pelo, que non nos tomen o pelo. O Partido Popular de Galicia apostou sempre por unha transferencia a AP9, seguimos facendo igual, e evidentemente o facemos incorporando as previsións necesarias para que iso non supoña unha carga para o conxunto dos galegos á luz de certos acontecementos que se produciron dende a última vez que resistamos esa iniciativa. Pero nada máis que iso, nos queremos unha AP9 galega e correctamente financiada, non pedimos nada máis. Eu espero que o señor Bará, fora destas valoracións un tanto sorprendentes, o que faga é prestar apoio co conxunto do seu partido a esa proposta. A outra pregunta, perdón, bueno, dende aquí xa lle dixen, creo que Galicia é un pobo solidario, mentras sexan as propostas ao goberno a quen lle corresponde coordinar esa axuda, e estou seguro que o goberno galego se porá a súa disposición, porque, vou repetir, hai un veciño que está pasando por un momento difícil e os galegos somos un pobo solidario e o seu goberno sempre estuvo á altura das demandas dos galegos nese sentido. Bueno, me está preguntando por cuestións organizativas do propio grupo que evidentemente imos abordar nas vindeiras semanas. Me permitirá que sexa prudente e discreto porque non parecería moi razonable que eu anuncie quen vai ocupar unha determinada responsabilidade antes de que a coñeza a propia persona que se ten que facer cargo desa responsabilidade. En todo caso, son unha comisión que está aberta, efectivamente queda pendente das súas conclusións. Créame que, en fin, moitas desas conclusións estaban moi adiantadas e creo, ademais, que son compartidas por parte de todos os grupos, e eu o que espero é que haxa unha vontade de que efectivamente se materialicen sempre a través do consenso e que non se utilice novamente esta cuestión para o que parece que quere anticipar algún grupo que, en fin, empezar a campaña electoral antes de tempo. De que, en primeiro lugar, do que diga o presidente, a favor. Xa yo digo, eu non atopará nesto moitas originalidades por parte deste portavoz. O que dixo o presidente era que as veía pouco probables, pero que non se podía descartar nada, porque evidentemente está atento ás circunstancias que o rodean. En todo caso, a convocatoria das eleccións é unha potestade exclusivamente presidencial e o presidente a quen lle corresponde evaluar cal é o momento máis acaído, e coñecendo ao presidente ese momento vai ser decidido atendendo as necesidades de Galicia, a ningunha outra circunstancia. E, polo tanto, cando o presidente o decida, contará co apoio deste grupo parlamentar, como non podía ser de outro xeito. Bueno, eu non sei se o estilo Rueda lle preocupa a oposición. Desde logo, a nós nos gusta moito o estilo Rueda. Creo que os galegos tamén. O que nos empeza a preocupar é que ocupe quen ocupe a presidencia, o que non cambia é o estilo da oposición. Igual da mesma maneira que o presidente Rueda renovou algunhas cuestións adaptándoas á súa personalidade,
igual na oposición á luz dos resultados electorais e da escasa confianza que lle están dar os galegos, deberían de plantexarse tamén renovar o seu propio estilo. Algúnha outra? Non hai nada máis? Oye, pois moitas gracias pola presencia e nos seguimos vendo nos vindeiros días.